O repago chegará aos comedores escolares. 7.000 familias lucenses se quedarán sen comedor gratuito o próximo curso co novo sistema de taxas que implantará a Xunta. As familias terán que pagar entre 1 e 4,5 euros ao día por cada fillo que almorce no cole. As AMPAs de Lugo rexeitan a medida e a califican de excesiva. E aparte de excesivo parecenos igualar a escola, o que van facer é igualar a escola pública á escola concertada. O servizo de comedor que xa o pagamos cos nosos impostos non temos que volver a pagalo. Neste momento van a ter que volver a pagar casi o 90% dos pais. Ata agora en colexios como este da capital lucense non se pagaba ni un só euro polo menú escolar. Pasar de aquí de no cobrar nada a cobrar lo que ellos quieren cobrar, sí me parece excesivo. Nenos e nenas con dereito ao transporte escolar tamén quedaban exentos do pagamento. Agora o criterio que se establecerá será en base á renda familiar. A renda que les poñen de 1.000 euros mínimo nos parece moi pouco, porque dadevos conta que hai familias que viven con eses 1.000 euros, pero que teñen que facer fronte a un montón de gastos. Para que se fagan unha idea, unha parella cun fillo que entre os dous ingresen máis de 1.500 euros netos ao mes deberán aboar o servizo. Representan o 43% das máis de 16.000 familias da provincia, sendo as da zona rural as máis perxudicadas. A idea que teñen é desmantelar a escola pública por completo, e é o que están conseguindo. Están nos quitando mestres, están nos quitando PTS a eles, están quitando o comedor agora, o sea, todo. A Consellería de Educación aplicará ademais para o curso que ven unha subida do 29% a matrícula nas escolas oficiais de idiomas e o 60% dados conservatorios.